Eu creo que chegamos a tempo, deberíamos empezar a estudar. O exame de mañá é tan complicado e mira que hai que estudiar. Eu ainda non empecé, mira. Oh. Parece historia. É historia. Aburrido, non? A min dame igual. Eu vou falar por a WhatsApp. Pois falando de WhatsApp, mirade o móvil que me compraron o outro día. Tardou moitísimo en chegar e é super caro, así que se lle pasa algo, seguramente non volva a ter outro móvil na miña vida. O sea, tía, non perdas nunca o móvil, porque senón como che vou mandar as fotos e os exercicios? Alimenta o ben. Cuidado, que son caros, son caros. Obviamente. O peor é que meus pais non se fan responsables do móvil, así que se lle pasa algo, será responsabilidade miña, non terei outro, como dixen antes. Mira, se parades de falar de móviles e me deixades estudiar, porque hai examen, e mira que apuntes teño. Xa hasta me trabo, non sei por qué. É que teño bons nervios, teño que estudiar 3000 páginas por mañá. Bueno, tedes. Madre mía, Noelia, encántame o teu rollo. Ti sempre tan efusiva. Pois claro, muller. Basta de aplausos. A min saíme porque eu quixe. Mira, de verdad, estáme fartando. Tanto falar, non paran calada en ningún momento. Non me podo concentrar. Shhh, cara, que te van a oír. Non te enteraches que outro día un rapaz que estaban tomando un café nun bar, sin vir a conto, colleronlle todo o que tiña nos bolsillos e deron unha paliza? Ai non, a min o móvil non mo quitan. Verdad? Eu te axudo. Sí. Parade de falar e deixade de estudiar. Mira todo o que hai que estudiar. E acabas o tempo. Ai, que estrés. A mí tampouco me sale, que non me vou acordar de nada. Que é moi complicado. Ti vixo que? Madre mía, eu aquí aburrome. De quen foi a idea de vir esta merda? Miña, tes algún problema? A min gustame estar aquí. Síntome como estudiante. Pero mira, tía, a mí tamén me sale, Sí. Uy, pasa? Sí. ¿Qué pasa? Uy. Mira que tocho. Wow. Esto me sale que no. Esa fixo unha persoa inteligente. Mira, No me. pero como me mandan a paliza? Parecía que me sentó. Pero a mí,
Xa pasa. Xa non estamos estudiando, mira. Sí, mira. Moi sabeis inteligentes. Ah, Mira, mira. Xa vou pola letra Está ao revés, pero da igual. 655. Mira, misterio de la... Presidente. Este é a profesora. Sí, non é que non necesito estudiar. Nombramentos. Bueno, os temas de toda la niña, gracias. No, ves, no era para tanto. Quería que te iban a matar. Espera, non confío. O móvil, venga. Non podo creer que vayas quedar así. Por menos disto, te has arrancado cabezas. Estás me dicindo que non vas facer nada. Se non te conocera. Non, xa sabes que eu son moi amable e educada. Mira, mira. Sabe? Pero vos estades parvas. Ida por ele. Arrancarlle a cabeza. 7 up. 7 up. 7 Quitaron o móvil. A mí no móvil. ¡O meu móvil! Meus pais van me matar. Pero podemos ir a policía, muller. No, no, ¿qué dices de policía? Se vamos nos matan. Además, meus pais enteraránse. Estamos aquí. Eu dixo. Tocamos, hai que aceptarlo, nada máis. Eu quero recuperar os meus apuntes. É unha cousa, antes podemos ir por la hospital. Sí, vamos. Vamos, levanta. Pero axudademe. ¡Veñón, arriba! Arriba, que nos todos. Que rompen algo. Que vas? Menos mal. Deixa o móvil. No, eu tenho. Roubaronmo. Buah, eu teño a calor, non sei, está inútil para que cerra a porta. Sí, a verdade é que non sei o que se cree cerra pasta. Que? Algo nos tens que contar? Pois vale, deixad de estudiar. Non
min eso dame igual. Vichedes que calle ten? Imos por ele. Queremos a tua caixa, así que xa estás dando. A caixa é miña porque... Caixa é máxica. E ademais, viña por vos. Ti viñas a por nós, pois nós imos a por ti. Eu viña buscándoos porque dixeronme que sodes malas e que en toque o interior desta caixa será boa. Pero ti... Pero onde te me ves? Tedes medo ou é que non queredes ser boas? E para que queremos ser boas? Brillan demasiado. Son boas bolas! Xa apenas se criamos. Ve a caixa dunha vez, barba! Unha pelota e dúas pelotas. Así son dúas pelotas. Metas dentro! Perdón. Que vas a romper a caixa, muller? E mira, Síntome moi boa. Morbosa. Ui, isto non sei como se peche. De repente, siento que soy tercero. Siento. Devolver esa caixa a esa payasa. Pero se fuches ti quen dixo que a fóramos coller! Díseno. Pero que dices tú mentir, non lle podes dar, devuélvenola. pero de verdade que non vos sentides raras, boas. Síntome tan boa que te podo matar a ti mismo. Non me fagas dano, ela é tan sensible, tan delicada. Será posible que sangre como nunca. Ti cala a boca, vou a matar aquí diante. ¿Quieres un plato de galletas? Voy a buscar leche. Pero, estivemos roubando moitos tostados. Mira, non me quedan galletas. Pero me llega un pastel moi rápido. Aquí o tes. Toma. Por favor, perdónanos por todo lo que hicimos. É unha piña. Deberíades compensar todo o que fixeches. Ai, non, sabrosa! Perdónenos, señor. Non, nada, non a ves? Pero non aceptas o noso regalo? Non ves que é unha piña dourada? Desas neste mundo non hai moitas, por favor. Por favor. ¡No lo sigues! ¡Que me Non as estou atosigando, simplemente que síntome mal, vale? ¡Aléjate de ella! ¡Mal, Helena! Non sería mellor devolverlle todo aquí aos tipos esos que lle pejamos a semana pasada? ¡Oh, no! ¡Bendigos móviles! ¡Ibas a comprarle outros! Veña, vamos, os apuntes esos toparranos da igual. Facemos algo, non sei, no internet. ¡Sí! ¡Cogemos la enciclopedia! ¡Más! A silla, a silla. Niña, Sí, que se silla. Acompáñanos porque a caixa os dará forzas para ser boas. Imos. Pero primeiro temos que ir a unha librería. Vamos. A mí tamén. Necesito ver los tweets.
E nunca vou volver a ter outro móvil. A min castigarame de por vida. Pois eu suspendi. Por culpa de que me roubaron todo o que tiña para estudiar, suspendí. E ahora que? Pois anda que eu agora non vou chegar a nada. A ver, quen es ti? Que pasou? Que lles fixeches? Que va, que va. Esta caixa hai dos chicos que me regalaron por o meu cumpleaños. Dixenlle que era máxica e... que... E que é iso? Escoitaxe así, non? ¡Que fue! ¡Ay, ay! Pero, ¿qué pasa? ¡Es una mentirosa! Mentirosa? Mentirosa no. Acaso non vou sentir chedes máis boas? ¿Máis boas? Deixaria, non lle fagades eso. Che facemos un chame. Foca! Para a izquierda. ¡Que la mata! Porque non vos gustou ser boas durante un minuto, que fora? ¡No! ¡A ti que te van a ver así! ¡Este tonto! ¡Esa no es un móvil! ¡A ti que no te vas a defender! Basta, fomos
así. Gústame mirar as cousas. Gústame romper libros. Jimena, Jimena, Jimena! Ai, Jimena, Jimena! Deixa'me, carai! Jimena, por un minuto da miña vida! Jimena, por un minuto da miña vida! Sentirme boa! E sentir que éramos moi amigas, por favor, Jimena! Jimena! No! Jimena! No! Jimena! No! Jimena! Non quero ser boa. Ni me gusta su pelo, ni me gusta ella, ni me gusta así. Non quero ser boa contigo. ¿A ti que miras? Non me tires libros. Adiós. Fuera de la puerta. Tranquilízate! Fuera. Non estabas tan enfadada. Eu? Nada. Era broma. Veña, todos vamos de festa! Veña, ide colocar as mesas para facer unha festa todos xuntos. Imos!